Ola, amigos e amigas. Pili máis eu imos comer as uvas de fin de ano. Eu, todos os anos me equivoco. Un ano acabaron as badaladas e aínda me quedaban 5 uvas por comer. Sí, eu tamén me equivoco sempre. O ano pasado comín as uvas tan rápido que acabei antes de tempo. Pero esta vez imos ensaiar, para non equivocarnos na noite de fin de ano. Queredes ensaiar connosco? Vou poñer o reloxo, Linda. Xa está. Unha! Dúas! Tres! Catro! Cinco! Seis! Sete! Ei, que pasa, Pili? O reloxo só deu 7 badaladas. Faltan 5. Acabaronse as pilas. Pois temos que seguir ensaiando. Veña, facémonos de reloxo. Talán! 8! Talán! 9! Talán! 10! Talán! 11! Talán! 12! ¡Feliz ano! ¡Feliz ano! Somos os Bolechas, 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 somos os Bolechas. 6 irmáns máis un can. Os Bolechas. Fin de ano. Cantas uvas, papi? Son 12. A noite de fin de ano tómanse 12 uvas. Ás 12 en punto da noite. Cando cambia o ano. E nós tamén imos tomalas, papi. Claro, Sonia. Hoxe é fin de ano. Pois eu vou comer 14 uvas. Teñen que ser 12. Unha uva por cada badalada. Ás 12 da noite, o reloxo dá 12 badaladas. Así, mira. Tan, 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 tan. Así até 12. E cómese unha uva por cada tan. Pois eu non vou ser capaz de comer 12 uvas, papi. O reloxo vai moi deprisa. Telas que comer, Sonia. Se non as comes, o ano que ven vas ter moi mala sorte. Mala sorte? Sí, as uvas de fin de ano chámanselle uvas da sorte. E se non comes as 12, o ano que ven vas ter moi mala sorte. Bueno, vou levar as uvas á mesa. Ui, eu non quero ter mala sorte. Mami, vou probar un figo. Espera, Carlos. Xa imos cear agora. Un figo só, mami. É un anaquiño de turrón. Oi, Ei, tatá, chispa. Non facedes na mesa. Xa comeredes despois. Mami, faltan as uvas de fin de ano. Aquí están as uvas de fin de ano. 12 para cada un. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Que contas, Loli? Pois as uvas, Carlos, a ver se están todas. Conteinas eu ben, Loli. Están todas. Vou contar eu as miñas. Eu as miñas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Están todas. Comeza a cea de fin de ano. ¡Feliz ano! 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 Carade, falta un minuto para as 12 da noite.
Van dar as badaladas. Preparadas uvas. Xa acabou o ano, papi. Papi, xa acabou o ano. Si, Loli, ás 12 da noite acaba o ano e comeza un novo. Colled as uvas. Van comezar as badaladas. Lembrade, tendes que comer unha uva por cada badalada, eh? Aí vai, aí vai. Porque Tata é pequeno, Sonia, e non come uvas. Ai, pois entón non vai ter sorte o ano novo. Ai, é certo. Tata non comeu as uvas e non vai ter sorte este